Esta festa ten moita tradición, é unha festa moi antigua, de fai moitos anos, non che sabría dicir con exactitud, pero moito máis de 100 anos de que aquí se facía a festa das cabras. Lóxicamente, hai xente que ao mellor pode agora estar máis enterado ou menos porque houve un momento de que quedou, digamos, que non se fixo unha temporada, pero bueno, agora é moi máis conocida xa. Por que decidiron os veciños darlle vida de novo, recuperala? Hombre, porque é unha cousa antigua que lógicamente non nos gusta perder porque é dos nosos antepasados, entonces, pois, que menos que mantenela. Facíase aquí sempre en Merlán, un sitio que quedaba céntrico hacia Chantada e todas as parroquias, e donde, bueno, acudía xente de todos os lados para comprar unha cabra, aparte de que para comela, pois para carrexar o viño. Eso era, verdadeiramente, utilizábase a cabra, sobre todo para o tema dos pelexos, era? Sí, aparte de comela, normalmente era para transportar o viño, que era o medio de transporte que había, non había outro sistema. Neste ano matabas a cabra e o que utilizaban era para comela, lógicamente, na vendima, que se comía moito a cabra na vendima, e aparte de comela na vendima, pois xente que a come outro día normal porque sabe moi ben. E logo depois levaba o proceso de curtila a piel e preparala para o ano seguinte ou pois outros para ter po viño. É o mesmo sistema de sempre, de cocela a un fuego lento. Hoxe, por exemplo, comenzamos ás 8 da mañán e mira, un e pico ainda estamos no proceso, pero si é o mesmo proceso. E o que se trata é iso, de dar sempre a mesma de antiguamente. Está rica? Está rica, sí. É a primeira vez que a proba? Non, teño bebido todos os anos. E a que sabe? Ai, non se pode decir. A cabra? A cabra. A cabra tira ao monte. Vostede aquí, da zona? Sí, bueno, eu son de Verín, pero vivo en Chantada. Entón xa conocen un pouco a tradición desta feira ou non? Sí. Ben, Está rica a cabra? moi ben, eu encontro ben todo. E o queixo? O queixo tamén, o queixo é o meu, pero o que pasa é que engorda moito, e non comería. Me acordo, cando era pequena, todos xa viñamos aquí, daquelas había moito máis cabras, era outro, para a vendima, sempre se mataba a cabra, todo, non é tanto. Pero hoxe vense a comer, máis ben. Sí, comer e fomos á misa e tal. Desde fai uns anos utilízase na procesión para levar o San Cibrao, non? Nun pequeno carro, que é unha réplica dun carro tradicional. Eso foi idea vosa? Sí, idea dun pai que anda por aí que traballa moito a cabeza. Pois convertiuse esta tradición nunha dos principais atractivos nos últimos anos, non? Desta feira. Sí, a xente chamalle moito atención, que sobre todo San Ciprián vai nun carro, en plan réplica cos castros, chamalle moito atención.
Vostedes unha pequena ganadería de cabras aquí na zona de Chantada, en Santiago de Arriba, non? Sí, nós estamos en Santiago de Arriba, a día de hoxe temos 16, na máis. Hubo tempos que hubo moitas máis, pero 16 na máis. E algo que vende xa de tradición familiar? Sí, empezamos un pouco de empezar a recuperar o tema do entedo, collemos dúas en plan hobby, verde dúas, sabes? Van unha, vai outra, que cando te das conta, 16 ou 20. Moita xente que ten para limpar as fincas, ter as fincas limpas, non telas a ermo, pois xente que ten para carne, pois cabritos, pois temos o pago de todo, máis que nada para hobby. Compraronse e vendéronse, hubo de todo. E como van os precios? Depende do animal, depende da raza, ter desde razas sin cornos, desde 60 euros, ata podes ter razas de 200, 300 euros. Hay expectativas muy buenas, gente muy interesada, incorporaciones, gente joven, que es lo que hace falta para que la raza pueda seguir adelante, y contentos. El censo va creciendo, ganaderos van aumentando, poquito a poco, porque bueno, es una raza en peligro de extinción, pero con muy buena perspectiva. Tedes cifras do censo de cabra galega que existe agora mesmo? Sí, existen 900 ejemplares reproductores repartidos en 70 ganaderías en Galicia. Cales son as características? Sempre falamos, pero bueno, está ben recordalo, non? Deste animal, da cabra galega autóctona. Morfológicamente es el color de rubio a caoba, unos cuernos para atrás en arco, una oreja pequeña, de pelo más bien largo, llama la atención sobre todo en los sementales lo que es los pelos que tienen en la parte de atrás, y luego la gran característica es su rusticidad, que se adapta perfectamente a las zonas de pasto arbustivo y de monte, y los cabritos que trae, por supuesto, que son de un gusto totalmente diferente. La gente se está dando cuenta de que hay que desbrozar, y el desbroce mecánico en algunos sitios es imposible por la pendiente y por una serie de cosas, y que los animales están todo el día allí y que encima tienen una producción y que es una forma de aprovechar todas las hectáreas que hay aquí en Galicia. Y es un factor muy importante, y que la gente, yo creo que se va concienciando, y que hay que concienciar más, y sobre todo al consumidor, para que pida esos productos que tienen un beneficio para particular, como empresario el ganadero, que es un empresario, pero también un gran beneficio medioambiental. É típico daqui. Nós somos de Monterroso e ali non hai estes costumbres. Así. E por que veñen? Por degustar a cabra ou por outras cousas que ten a feira? Bueno, vimos tamén por degustar a cabra, pero bueno, por todo, por ver, porque nos gusta isto. E bueno, de festa, vamos. É unha festa diferente, non? Sí, sí, pero bonita. Antía, que tal está esa comida? Ben, Que é? carne con queixo Que carne é esa? De que é esa carne? de cabra. De cabra, probarala algunha vez? No, Que gustache? sí, Está moi rica, tes un montón dela aí. sí. Viñeras a esta festa algunha vez ou é a primeira vez? Mas viñen 2 veces. E que é o máis chulo desta festa? Que foi o que máis che gustou? Todo. As cabras, supoño, non? Pero aí as cabras. Pórtanse ben.
Sí, pero unhas peleábanse. Son mansiñas, pero ao mesmo tempo son bravas, Son cabras. Son cabras, literalmente, son cabras.